Estas son as novas instalacións do albergue de peregrinos. Con estas dependencias o aloxamento pasa de ter 72 prazas a 92 e convértese así no de maior capacidade dentro do Camiño Portugués. Camelias é o nome deste novo edificio. Podemos dicir que eso, dun terreno deteriorado pasamos a ser unha quinta gracias ao traballo, ao esforzo de moitos voluntarios totalmente altruísta que ao longo destes 21 anos, tamén é certo, coa axuda do Concello e das institucións e do Xacobeo e da Xunta de Galicia e da Diputación, fomos facendo deste terreno algo bonito e algo que quedará para a cidade como un legado que deixamos os voluntarios de Pontevedra. As cifras desde 2020 en canto aos peregrinos non están a ser moi positivas. Mentres que no 2019 chegouse a 100.000 visitantes en Pontevedra, os datos este ano non superan os 15.000. De feito, neste albergue solamente se contabilizaron 800 pernoitas dende o pasado 1 de xullo. Así é todo, o Conselleiro de Cultura e Turismo quiso facer fincapé esta mañá no incremento rexistrado no último mes. Dende o 1 de xullo, que se reabreu o camiño, estamos vendo como paso a paso se está incrementando o número de peregrinos. Se comparamos os datos do mes de xullo cos datos de agosto, vemos que hai un incremento do 70%. Obviamente, comparativamente con outros anos, os datos son baixos, pero sí estamos vendo como o espírito do camiño, os valores do camiño, o que significa, pois, en definitiva, facer o Camiño de Santiago é unha opción, é unha experiencia pois que a xente, as persoas demandan e vemos que de modo progresivo e paso a paso pois vai incrementando. Na inauguración desta ampliación do albergue estivo tamén presente o alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores destacou a importancia de converter este aloxamento nunha referencia do Camiño Portugués. Hai moita xente que fai varias etapas tendo a Pontevedra como base durante 2 ou 3 días, non? E que ademais unha parte importante, máis do 50% dos peregrinos, son peregrinos xa que veñen de hotel ou de albergues privados, etc. E co cual están investindo pois 2 ou 3 pernotacións e entón estamos a falar dunha cifra importantísima de económica e sobre todo no que se refiere ao turismo. E se ademais pudera haber un turismo internacional, que é o que non está habendo este ano maioritariamente, pois moito mellor, porque é un turismo que pode ser desestacionalizado de alguma maneira, e eu creo que é un futuro, que temos futuro no camiño, tanto Pontevedra como todos os concellos que están no Camiño Portugués. Con este novo edificio, o albergue de Pontevedra pretende dar servizo aos miles de peregrinos que se achegan cada ano á nosa cidade. A inversión destas obras ascendeu a case 200.000 euros.